o ser menos y menos persoas en edade activa, vostedes poden mellorar a tasa de ocupación, pero non porque creen emprego. Non son capaces de crear emprego, porque vostedes non teñen modelo productivo para este país. Vostedes non teñen modelo productivo para o agro, nin para o monte que cree emprego, nin para o sector das renovables, etc. E por eso se están vostedes, ato ano 2014, como di o informe do CES, destruindo emprego. E en parte destruen emprego porque vostedes teñen hipotecado a este país con industrias do tipo de ENCE, que destruen máis emprego do que crean, señor Moreira, que destruen máis emprego do que crean. Que compromisos vai a ter ENCE coa Xunta de Galicia? Xa os tiña os compromisos de manter o emprego. E cantos empregos destruiu a propia ENCE dende que está na ría de Pontevedra nos últimos 25 anos? Cantos empregos destruiu? Que compromisos me está falando? Compromisos de quen non cumple nunca os compromisos e de quen non lle fai cumplir os compromisos ás empresas como vostedes? Vostede falaba de falta de rigor, non sei a que se refire. A Dirección Xeral de Costas di que vostede foi unha caducidade parcial, sí, dun campo de fútbol, dun campo de fútbol que había ali, claro. Eso é a falta de rigor, claro, a caducidade parcial dun campo de fútbol. Para nada do emisario, da EDAR, pero tranquilo, eso aínda non é firme, está recurrido. Xa veremos como acaba eso. A Dirección Xeral de Costas xa sabemos para quen está. E vostede, o máis puro estilo manipulador do Partido Popular, fala da Lei de Costas. Con que votos saiu adiante da Lei de Costas, señor Moreira? Quen votou a favor da Lei de Costas? O Partido Popular. O Partido Popular. E o Partido Popular de Galicia apoiou a Lei de Costas do Estado. Apoiaron a vostedes a modificación da Lei de Costas que lle dá a posibilidade a ENCE de estar 75 anos máis. Por tanto, que me está contando? O sea, os que están en Madrid e os que están aquí non teñen nada que ver. Vostedes non apostaron pola permanencia de ENCE apoiando a Lei de Costas. Que dixeron vostedes cando na Lei de Costas se lle daba a última palabra ao Estado para decidir sobre o futuro de Galicia? Que dixeron vostedes? Eu non escoitei ningunha oposición do Partido Popular de Galicia cando vos cederon soberanía deste país para poder decidir o seu futuro. Que dixeron vostedes? Nada, vostedes son cómplices de que ENCE teña esa posibilidade que lle abriu o Partido Popular aprobando unha Lei de Costas para beneficiar a ENCE e a empresas como ENCE. Vostede fala de que o POL, por que o POL foi recurrido por ENCE e por Enlosa a disposición adicional terceira, si non impide a súa permanencia? Por que foi recurrido á Xustiza? Evidentemente, porque ENCE e Enlosa sabían que esa disposición transitoria lles impedía a permanencia máis alá do 2018. Si non, non terían recurrido e perderon. E vostedes van a incumplir a propia, os propios decretos asinados polo señor Vaya Feijóo. Por lo acabando que tanto, estás nós por aí cremos sempre. que o Partido Popular, ante a súa incapacidade de xenerar un modelo de futuro para este país, pois agora vennos dicindo que o futuro está no pasado de ENCE. O futuro non está nun desenvolvemento sostible, non está en desenvolver outro tipo de sectores, senón está en amarrarse a ENCE e seguir como a todo agora. Imos a aceptar a emenda de engádega do Partido Socialista. Gracias, señor Sánchez García.